Ola boas, benvidos á inauguración desta canle. Eu son Miguel FP, son estudante, vou empezar agora primeiro de carreira, estou estudando en Madrid. Bueno, a ver, estudo en Fuenlabrada, que queda como a 30 minutos en cercanías, pero queda máis guai dicir que estudo en Madrid e entón estudo en Madrid. Inda estando así tan lonxe de Galicia, decidín inda así facerme youtubeiro en galego. Explico brevemente por qué. Por unha banda, xa levo tempo vendo a xente que sobe vídeos pois simplemente ou comentando a actualidade ou contando historias que lles pasan a eles, dando a súa opinión, etc. Cousas que eu pois paro e digo, ostras, e non podería eu acaso facer tamén? Son así medio envexoso. Ademais, este tipo de vídeos pois sempre me axudaron ou teñen esa vantaxe de que permiten recoñecer máis argumentos, máis ideas. Gracias a este tipo de vídeos pois as miñas ideas moitas veces ou mudaron ou simplemente conseguín puntos de vista que antes non tiña. É por iso que tamén teño ese aquel de que o mellor eso que eu penso tamén pode haber alguén que lle poida servir ou lle poida interesar escoitar o que eu teña que dicir. E entón, pois, quería facelo tamén. Por outra banda, está o feito de que estes vídeos sempre os tiven que ver en castelán. A miña competencia lingüística, inda que teño noutros idiomas, podo comunicarme, entender perfectamente, sen ningún problema, non me permite desfrutar deste tipo de vídeos ou a experiencia deste tipo de vídeos ao 100%. E na práctica, ao final, isto redúcese ao castelán porque non hai vídeos en galego. E non é porque odie o castelán, sino simplemente porque non hai vídeos en galego. Por máis que busquei e fundo un vídeo a outro e durante 2 tardes enteiras apenas fun quen de atopar como a media dúcia ou pouco máis de canles que estén a emitir contidos en galego pois fluidamente, con unha certa periodicidade, porque, a ver, é de agradecer que haxa xente que ven polo Día das Letras, ven polo Día da Patria, lembra que teñen unha lingua propia que é o galego e suban un vídeo nesa lingua, pero é que un vídeo do uso ano non chega en absoluto. Polo menos a miña intención é chegar moito máis lonxe e darlle verdadeiramente vida. Non me vou poñer agora a facer unha relación de prexuizos nin de situación sociolingüística do galego, que xa para iso estudei o sacrosanto tema para o selectivo. Pero, a ver, sexamos realistas, parece que hai terreos onde está vetado, prohibido ou ameazado de morte. Non entendo moi ben por qué. Neste sentido vai esta proposta, esta intención, este intento. Esta canle é un intento para intentar avanzar nese sentido, que é un pouco por coherencia. De nada serve estarmos a dicir que o galego vale sen importar nin onde, nin para que, nin con quen, nin cando, nin nada, pero logo chega o momento da verdade e por preguiza, cobardía, vergoña ou simplemente por termos medo a perdermos visualizacións non entregamos. E é por iso que xorde esta canle, cunha intención de ser medio en broma, medio en serio, medio formal, medio informal, pero que ten ese obxectivo de demostrar que a nosa lingua vale perfectamente para opinarnos da actualidade, para contarnos experiencias persoais, anécdotas, para estar no YouTube e fundamentalmente, en xeral, para vivir. Vale, xa para rematar, agradecervos por verdes este vídeo presentación, co que dou comezo a canle. E nada, tentarei subir un vídeo cada semana, cada 2 semanas. Depende como me vexa de tempo, vou comezar a universidade e, bueno,
estes temas de grabación e edición son novato e levanme moito tempo. Simplemente xa pedirvos que participedes. Comezar unha canle non é nada sinxelo, ainda así teño moita ilusión, quero levar este proxecto adiante, porque me parece útil e me parece que pode sair algo positivo del, entón pois, teño moita ilusión. E se colaborades comigo, pois axuda máis a leválo adiante, aproveitando simplemente as ferramentas que nos dá a propia plataforma, o propio YouTube. Tedes, por exemplo, xa antes de nada, aquí abaixo nos comentarios para deixar calquer idea, comentar que vos pareceu o vídeo, criticarme por gesticular demasiado, porque iso ídelo facer a Aito, porque gesticulo demais. Nada, calquera cousa que se vos ocorra, todo é ben recibido. Logo xa tedes a opción de darlle gústame con ese programa de piollos para arriba. E finalmente, se queredes permanecer atentos a todas as novidades que haxa, darlle o botón vermello de suscribir. Eu son Miguel FP e ata a próxima!